Hola a todos. ¿Alguna vez se pensó niso? ¿Qué é exactamente un país? Parece unha pregunta enorme, verdad? Pois hoxe imos desentrañalo e imos facelo falando de España. E para que sexa superdoado de entender, imos usar unha idea moi sinxela. Imaginemos que un país é como unha familia. Sí, unha familia xigante. Con esta idea vai ser moito máis fácil ver como nos organizamos e que símbolos nos unen a todos. Entón, imos ao miolo da cuestión. Que é un país? A verdade é que pode soar a algo moi complicado, cheo de leis e mapas, pero non ten por que selo. A clave, como decíamos, é pensar nel como si fose, pois iso, unha familia enorme que vive toda xunta no mesmo sitio. Quedámonos con esa imaxe na cabeza? Xenial, porque con ela todo vai ser máis claro. Imos aló. Comezamos entón coa primeira parte. España, a nosa gran familia. A ver, para que quede claro, un país non é simplemente un cacho de terra pintado nun mapa, non, é moito máis que iso. Hai xente, un grupo enorme de persoas como unha familia que viven xuntas nun lugar concreto. E o máis importante de todo é que se poñen de acordo para seguir unhas regras. Por qué? Pois para que a convivencia funcione e non sexa un caos. E para que esta gran familia chamada España exista, necesita tres cousas, tres pilares básicos. O primeiro, claro, é un territorio, é dicir, a nosa casa común, o lugar onde vivimos. O segundo, a poboación, ou sexa, toda a xente. E o terceiro elemento é o goberno, que ven sendo, pois, como os pais ou os avós nunha casa, os que se encargan de organizar todo e poñer un pouco de orde. Pero claro, aquí ven a pregunta do millón. A ver, somos unha familia grandísima, con millóns e millóns de persoas. Como é posible que todos nos poñamos de acordo para vivir xuntos en paz? Parece difícil, Pois a resposta, en realidade, é bastante lógica. Necesitamos unas regras claras que sirvan para todos. Eso lévanos directamente á segunda parte. Imos falar dese libro de regras. A ver cal é a norma máis importante de todas nesta nosa familia. Pois sí, ese gran libro de regras existe e tiene un nome moi, pero que moi importante. É a Lei das Leis, a máis poderosa de todas, e chámase a Constitución Española. Podemos vela como o manual de instruccións da nosa casa, o que nos di como temos que facer as cousas para levarnos ben. Visto así, a que parece máis sinxelo? A Constitución é exactamente iso, o libro onde están escritas as regras do xogo. Para que? Pois para que todos poidamos vivir tranquilos, en paz, respetándonos, e sobre todo para asegurar que os dereitos de cada persoa se cumpran. É a garantía de que todos xogamos coas mesmas normas. Ollo, que este libro de regras tan importante non estivo aí dende sempre, nin moito menos. Creouse nun momento clave da nosa historia máis recente, alá polo ano 1978. Foi nese momento cando se decidiron sentar as bases da España que coñecemos hoxe en día. Pero a Constitución non só fala de dereitos e deberes, fai algo máis. Tamén é a que di cales son os símbolos da nosa familia, eses debuxos e esa música que nos representan a todos e que nos identifican como parte do mesmo grupo. E con isto, chegamos á terceira e última parte da nosa pequena viaxe, os símbolos que nos unen. Imos ver de preto eses tres tan coñecidos, a bandeira, o escudo e o himno. Empezamos polo máis coñecido, o que vemos por todas partes, nos edificios, nos partidos de fútbol, a bandeira. É sen dúbida o sinal máis visible que temos para representar que formamos parte do mesmo equipo, por así decirlo. Ademais, o seu deseño é moi fácil de recordar, verdade? Son tres franxas, dúas vermellas, unha arriba de todo e outra abaixo de todo, e xusto no medio unha amarela. E un detalle curioso, a franxa amarela é o dobre de ancha que cada unha das vermellas, así de sensello. Vale, pasamos ao seguinte símbolo, o escudo. E aquí a cousa cambia. Se a bandeira era sinxela, o escudo é outra historia. É moitísimo máis detallado e, claro, agocha moita máis información. É que o escudo é, literalmente, como un libro de historia resumido nun só debuxo. É increíble. Cada pequeno detalle que ten non está aí por casualidade. Cada un ten o seu propio significado e representa un anaco do noso pasado, unha parte da historia. Se nos fixamos ben, dentro del podemos atopar de todo. Están os símbolos dos reinos antigos que acabaron formando España. Están as famosas columnas de Hércules. Hai un lema escrito en latín. E por riba de todo, a coroa real. E que é iso? Unha auténtica lección de historia concentrada en unha sola imaxe. E xa para rematar cos símbolos, chegamos ao último dos tres grandes. Este non se ve, este escoítase. É o símbolo sonoro.
Estamos a falar, claro, do himno nacional. O himno é esa melodía que todos recoñecemos, a que soa nos momentos importantes, non si, cando hai un evento deportivo internacional ou nun acto oficial. Pero aquí ven o dato curioso que o fai casi único no mundo enteiro, e é que non ten letra. Non hai unha letra oficial que cantar. Eso a música. E así chegamos ao final. Se o pensamos, volvemos ao principio de todo. A idea detrás de todos estes símbolos, da bandeira, do escudo, do himno, é que sirvan como un sinal de unidade para toda esta gran familia. Pero, e aquí queda a pregunta no aire, cumplen de verdade esa función? Consiguen unir a todos os membros da familia? Pois é unha pregunta moi interesante para que cada un pense nela.